O problema aquí en España foi, a estrategia foi equivocada. Que fixeron os políticos? E o ministro Illa que fixo? Fixo o que lle dicía Fernando Simón. Que fixo Fernando Simón? O que lle dicían os técnicos. Que fixo Isabel Ayuso? O que lle dicían unhas voces na cabeza. Estuve outro día co home, díxeme outro día Isabel, escucho voces en el cerebro. Eu non, eu fui completamente ao contrario. Nós, en vez de replegarnos, fomos ao ataque. Xa. Go back. Pero pa diante. como se ataca un virus? Como se ataca? Pois como hai que atacalo, moi sinxelo. En vez de agocharnos, o que fuxemos é ir a por el, a collelo. E collino. Ah, quere dicir que enfermou. No, que o atrapei. Caceino. Come on, cacei. A ver, señor alcalde, vamos a ver. Como se pode cazar o coronavirus? Como se pode... Pódese Coa cazar, vacuna? Pódese cazar moi fácil. No, que vacuna? Que vacuna? No. Cazamos moi fácil, reunirse o grupo de expertos, o comité clínico, formado cos chavales da escola taller. O comité clínico, rastreadores son 2Ks que temos ali. E reuniuse o comité clínico e dixo, que é o que lle gusta ao virus? Que é o que lle gusta ao virus? Que é o que lle gusta? Onde máis vai o virus? Que é o que máis lle gusta? A xente maior? No, o vermú. Sí, o vermú, por qué? Igual que as velutinas. Que lle gusta a velutina? O vermú. Pois o virus tamén, porque é asiático como a velutina. Entón vai ao vermú. Ajá, vale. Isto ten todo o sentido do mundo, dixome o técnico da escola taller, porque teñen o mismo, comparten o mismo ARN. A velutina e o coronavirus. Eu tamén me rín. Pero, é que é para rirse. Sí, pero fixeron as pruebas ali cun motor vello dunha Husqvarna e as pruebas saliron así. Sí. Estamos facendo as PCRs cunha desbrozadora, cousa non. Vale, e hai xente que di que lle doi menos que cando vai ao hospital. Mira unha cousa, entonces nós collimos justo o vermú ao coronavirus, xa está. Collimos a miña sogra, desnudámola, botámoslle vermú e andar polo pueblo. Que podíamoslo poñer nun pau, pero por rirnos tamén un pouco. Entón foi miña sogra polo pueblo, bumba! Aí ven. O coronavirus? No, un grupo de velutinas que paparon. Picaron a tanto que cando chegou a casa eu pensei que era a duquesa de Alba Paz Estea. Pero pillou o coronavirus? Pillámoslo, sí, pillámoslo o coronavirus. E súa sogra? Bueno, a ver, non saleu todo ben e sobreviveu. É dicir, o bo tamén non vai salir todo ben. Vale. Vamos a ver, señor alcalde, vaime a perdoar, pero é que todo o que está contando non mo podo creer. Que pasa? Non se fía de min? Pois, digo unha cousa, Trouxe non está aquí. Como trouxo? Trouxe non no coche, onde que vou traer? A quen? O coronavirus, me tiro no coche, listo. Me tiro no maletero do coche. Usted sabe, isto é gracioso, usted sabe a diferencia que hai entre meter no maletero do coche a miña sogra e o can unha semana? Non. Que cando lle abres ao can, o can alégrase de verte. Saludo grande a miña sogra que estamos sempre a bromas. Sí, estamos sempre... Ben, e donde está ahora o coronavirus? Ahora está el maquillaje, está maquillando. Como un maquillaje? A ver, maquillouse hasta Fran Rivera, cando veo aquí non se vai maquillar o coronavirus. Home, por favor. Pero a ver, alcalde... Está maquillaje ali, está maquillado, un pouco chapa e pintura, é guapísimo, Non é perigoso? Non, non debería ser peligroso, pero bueno, podemos preguntar ao público por si ten algunha dúbida. Eu estou sempre co pueblo, sempre, por debajo, como Miguel Ángel Rivilla. Eu estou co pueblo, pero eu no hormiguero. Que lle iba a dicir eu? Preguntamos ao público, ao pueblo, e o que digo ao pueblo se hace, veña. Vale, veña, va. Pueblo, queredes que entre o coronavirus, sí ou no? El pueblo ha hablado. ¡Que entre o coronavirus! Ahí, quieta ahí.
Vale. Tranquilo, pobre, ahora o pobre está máis desubicado que a Sergio Ramos no rosco. Pero como, alcalde, como deixa andar así solto? Tranquila, só la ataca se non conoce. Esta hora está desorientado, pero tranquilo, non pasa nada. Leva todo o día no coche, desorientouse un pouco, pero tranquilo aí. E esa roupa? Esa roupa é miña, tuve que vestilo eu. Non ve que o virus ven espido. Pero como vai vir espido coronavirus? Pero que usted non ten nin idea de ciencia. Non ve o Terminator. Terminator aparece espido e ten que ir a un barco lleno de roupa. Se non vimos Terminator non podemos falar de ciencia, Xa yo digo así mesmo. Vale, perdón. Sí. Dios, eu sei que é un actor e tiñe medo igual, Sí. Pois así, levo unha semana así, non é fácil, Como... Levei unha semana na casa con el como estou eu da cabeza. Como estará a Pantoja estando con Agustín na casa solo. Pero, a ver, tranquilo, xa está. Para ser o famoso coronavirus, parece... Unha mierda, xo. Sí. En vez do coronavirus parece un ciclista de Chantada, de Sierra de Ocho. Parece un actor que veo un programa donde o engañaron e que lle fixeron que romperan as sillas e lle tiraron un cubo d'auga. Así, Pero non se fíe. Non se fíe. Porque aí onde o ven está un ser super inteligente. Un ser que fai cousas que ningún humano podería facer. Ten un dominio. Ten unha cultura. Un conocimiento. Barato. Bueno, a modo. Trotsky. No, que está non se lle entendía máis cando empezou a Rosa, Que tal? Trotsky. Pero... No. Digo que en todo caso salvou vostede a súa vila, señor alcalde. Por favor, un aplauso para o alcalde de Pazos. Madre que o fixo. Non é el, non é. Trotsky, ya está aí. É que tuvemos, menos mal que o paramos porque, cuidado, tiña un plan para acabar con Pazos, Que plan? Sí. Ia meterse na policía local de Pazos. Ah, quería... Xa yo digo, íbase meter na policía local de Pazos. Quería infectar aos policías locales de Pazos. No. Meterse policía local. Íbase presentar as oposicións. Íbase presentar as oposicións para a policía local. Pero como as oposicións? Pero coronavirus sabe ler? Estaba estudiando as oposicións para a policía local, o pasa que resistía xo o galego. O galego... Espera, o coronavirus fala. Fala galego? Falas galego? Fala un poquinho. Fala un pouco galego. Nivel medio. Nivel medio. Nivel Land Rover. Bueno.
Eu quero moito no galego, poñolle polas mañás, eu digo chuveu, vai tirando, Porque non lle podo poñer, como vexa na televisión, a Fernando Simón. Tranquilo, tranquilo. Seré tu amante bandido, bandido. Seré el amante que bueno. Miguel Bosé. Miguel Bosé, gústalle. Miguel Bosé. ¿Cuándo viene, Miguel? Miguel Bosé, ¿cuándo coño, ¿Cuándo viene? ¿Qué es la cara? Está loco, prometiñe que iba a levar a casa de Miguel Bosé. Ten unha ganas de ir o tipo criminales. Xa, pero agora supoño que se encariñou con el, non? Que vai facer con el? Vai no adoptar ou que vai Sí, facer? no, colliñe moito cariño, Marilu, colliñe moito cariño. Sí. Pero muchísimo, Me alegro. Voulle pegar un tiro ahora mismo. Trotsky, come on, sí, Trotsky. Perdón, alcalde. Trotsky. Chámalle Trotsky. É macho, non lle vou chamar Luna. Pero non o vai entregar á ciencia. Preguntei ali á xunta, ya está, pero dixo, é un papeleo, nada, olvídese. Entón voulle pegar un tiro e listo. Trotsky, venga para aquí. ¿Qué queres? Puedo decir unas palabras. Cando? Cando? Ahora. Antes de qué? Perdonen, problemas de guión, no se preocupen. Unas palabras. Un deseo. No quiero morir. ¿Quiere decir unas palabras antes de morir? Pero no quiero morir. Puedo matar igual. ¿Puedo decir unas palabras antes de morir? Sí. No quiero morir. Quiero unas palabras antes de morir. ¿Va a morrer? Pero quiero morir. No. Diga sus últimas palabras. Yo soy un virus. Sí, lo reconozco, pero yo no elegí ser esto. Yo nací en un sucio y lamentable callejón de Wuhan. Y fui criado y amamantado por un pangolín salvaje. Viajaba de país en país, pasé por millones de cuerpos, pero nadie me quería dentro. Nadie me quería dentro. Joder, qué bonito. ¿Le parece? Está la flor. Si mi pecado es nacer, dispare. Yo solo quiero que me quieran. ¡Tu padre!